Bonjour, je m'appelle Irene, j'habite Vilanova de Arousa. Bonjour, je m'appelle Inès, j'ai 12 ans. Bonjour, je m'appelle Andrew and j'habite La Coruña. Bonjour, je m'appelle Raúl et j'habite en Neda. Bonjour, je m'appelle Javi, j'habite en Naró. Bonjour, je m'appelle Antía et j'habite à Carral. Bonjour, je m'appelle Sandra e nous estudiamos ao Liceo de Carral. Eles son só 2.200 estudantes de francés de institutos de toda Galicia que durante 4 días están vivindo en Vilanova Francofonía, un encontro estudantil que busca, ademais de mergullarse na cultura francesa, perfeccionar o idioma, descubrir o municipio arousán e fomentar o vínculo entre o alumnado dos 12 centros que participan. Ayer fueron al museo de Valle Inclán, por la tarde fuimos en barco, en el catamarán, conocieron toda la ría y luego pararon en una batea para conocer que los de interior no sabían lo que era una batea. Tuvimos jornada de cine y luego baile. El ayuntamiento nos puso un DJ y bailaron hasta la 1 de la mañana. En mi cole hay primera lengua o segunda y elegí como primera lengua francés y porque me parece que es culto saber más idiomas. Paréceme unha boa maneira de aprender francés, porque así desenvolvemos unha lingua máis, practicamos así para poder ir a outros lugares do planeta. Pero hoxe o importante era dar o cante e estes rapaces o fixeron así de ben. Algúns dos rapaces levan anos acudindo a estas xornadas que cada temporada organiza o IES Basella de Vilanova e así créanse grandes lazos de amizade. Levo 5 anos, desde primeiro da ESO, ahora estou en primeiro bachiller. No verán hai algúns rapaces que veñen por aquí e contactan con nós para poder quedar. O alcalde vilanovés, Gonzalo Durán, que confesou revivir a súa xuventude durante estes días cos rapaces visitantes, subliñou a relevancia de dar a coñecer a vila entre familias de toda Galicia. Eso é o valor añadido que queremos nós, que despois no verán nos visiten, son de concellos do interior, conócenos a costa, o tempo está acompañando, a tarde salen por aí en pandillas, van hacia o Terrón, visitan o Porto, entón esperemos que ao final nos dé un retorno de promoción do pobo, cousa que é senxela porque xa pasou máis anos. Mañá será o día de analizar a prensa francesa e o xoves, último día de francofonía, será a xornada gastronómica con degustacións da cociña máis tradicional do país galo.